todos e a todas. Estamos hoxe con Olaya González para saber dela. Hola, Olaya. Hola, moi bons días. Onde naciches? Eu son de Marín de toda a vida. Profesiones que tes, editora, escritora, maestra... Tes tempo para todo ou vives estresada? Bueno, ademais son mamá, así que se engado máis. Pero non vivo estresada porque son todas profesións que me encantan. Como maestra, en cantos colexios traballaches? En moitos. Aprendi moito de todos os coles nos que estive. E de que dabas clase? Pois a min do que me toque. Eu sempre acepto traballos. Gústame aprender e, sobre todo, aprender dos que teño ao meu alrededor. Como escritora, cando empezaches? Pois mira, eu empecei dende moi abaixo, porque empecei sendo libreira primeiro, contadora de contos e de historias polo mundo, logo aprendí moito deses nenos e esas nenas, os que contaba contos, e despois empecei a traballar no departamento de edición de unha editorial de Calandraca, aprendí moito dos autores, das autoras, do equipo de Calandraca e despois dos nenos e as nenas os que me escoitan nos coles. Onde aprendiches? Pois aprendín, creo que, da miña bagaxe. Ler moito tamén, e despois, sendo mamá, pois evidentemente das miñas fillas, que me ensinan todos os días. Cantos libros tes publicados? Pois mira, teño publicados 2 álbumes ilustrados que son contos tradicionais que adaptei investigando e contando e escoitando, e teño outro álbum ilustrado máis que este sí que é un texto de autora que, surdiu un pouco da miña experiencia de familia. Para que edades escribes? Xuvenil, adulto? Mais ben, eu creo que infantil. Libros ou escritores favoritos? Libros favoritos? Pois mira, a min gustame moito Onde viven os monstros, de Sendak, ou Cando Martiño tivo ganas de mexar a noite de Reis, de Chema Eras. Autores, os clásicos da literatura infantil, Roald Dahl, por exemplo, Xavier do Campo, entre outros, Que faz na editorial? Que é ser editora? A min gustame ler moito, sobre todo os textos que chegaban á editorial, pero a mí o que me gusta realmente é ser profesora, ser mestra. Cal será o próximo reto persoal? Adicarse a algo diferente? Non, eu creo que non. Eu creo que, por ahora, esta etapa espero que dure moito tempo. Moitas gracias por estar con nos, Olaya. Ata a próxima, na voz de Arnaldo. Moitísimas gracias a vos por invitarme e por darme a oportunidade desta experiencia. Gracias.